Hoxe damos un paso definitivo para que Vigo siga sendo unha cidade comprometida coa igualdade, a dignidade e os dereitos humanos. A Xunta de Goberno aprobará o inicio da consulta pública previa para a futura ordenanza abolicionista da prostitución, unha norma que situará a nosa cidade entre as que asumen con claridade que a prostitución e a explotación sexual son unha forma de violencia e de desigualdade gravísima contra as mulleres. Con esta iniciativa reafirmamos o noso compromiso cun modelo que actuará contra quenes se lucran coa explotación sexual e coa demanda que a sostén, ao mesmo tempo que protexeremos e acompañaremos as mulleres en situación de prostitución. Vigo quere seguir avanzando como unha cidade máis xusta, máis igualitaria e libre de toda forma de explotación das mulleres. A nosa ordenanza vai a ser das máis avanzadas do Estado e a primeira de Galicia.